Oiga, como xa aconteceu en 2025, o banco vai continuar co peche masivo de oficinas tamén en 2026. No ano 2025, o banco pechou un 8,67% da rede no Estado, 164 oficinas en total. E para este ano, a previsión é de pechar 185 máis, un 10% das que había en decembro de 2025. O peche de oficinas obedece únicamente a un criterio de reducción de costes, sen ter en conta as repercusións negativas para o persoal e a clientela. Seica non lles chega cos beneficios récord dos últimos anos. Os peches van sempre acompañados de reducción de persoal. No Santander, desde hai varios anos, esa reducción faise por dúas vías: despidos disciplinarios e saídas pactadas de mutuo acordo. E non se contrata persoal novo. Estes peches e reducción de persoal van acompañados dunha presión comercial nunca vista, aplicada pola dirección comercial do banco. Chega incluso ao acoso e perseguimento para cumprir cuns obxectivos irreais e inalcanzables, imposibles de lograr dentro da xornada laboral. O déficit estrutural de persoal, xunto co acoso comercial, están levando ao límite a saúde mental das persoas que traballan na rede comercial, sen que a dirección do banco faga nada por cambiar esta situación. As traballadoras e os traballadores da rede de oficinas no Banco Santander viven un clima laboral permanente de tensión, estrés constante, desgaste emocional e baixas por ansiedade. Non podemos permitir que se siga normalizando esta situación. Dende a CIGA denunciamos públicamente a actuación dunha entidade que di estar aliñada coa responsabilidade social e o traballo digno. Os feitos non se corresponden co seu discurso. A dirección do Banco Santander, caracterizada pola ambición desmedida, implantou un modelo de negocio que normaliza o estrés, dificulta a conciliación e deteriora a saúde do persoal. Coa CIGA na rúa! A loita continúa! Coa CIGA na rúa! A loita continúa!